O vindeiro 13 de maio en Corzáns, Salvaterra de Miño, 12ª edición da Sementeira en Música. Ás 10 da mañán, apertura da Feira de Artesanía e da Exposición de Tractores Antigos. Ás 11, entrada do carro de bois no Torreiro. Ás 11:30, comezan os traballos de labranza e sementeira animados polos grupos Roncanfol e Lucernas. A 1 da tarde, pregón a cargo da artista do Land Rover, Eva Iglesias. Ás 2, comida campestre animada polo grupo Roncanfol. Ás 3, espectáculo de teatro infantil a cargo de Barafunda Teatro. Ás 6, celebración das quintas Olimpiadas Agrícolas, con movemento de marco, lanzamento de sacho, tirada de corda e carreira de sacos. Ás 6:30, actuación do grupo folk Tanto nos ten. Ás 7:30, elección do mellor vestido vestida de labrego ou labrega. Haberá premios para adultos, infantil e mellor grupo. E como remate da festa ás 8 da tarde, concerto folk de Xulio Lorenzo. Unha festaza por todo o grande en Corzáns, Salvaterra de Miño. O 13 de maio, non vos esquezades.